1:13. Bueno, ya saben ustedes que desde los últimos tiempos, cada lunes desde el Partido Popular de Santiago, el portavoz municipal de Santiago, del Partido Popular, como decimos, presenta pues una nueva iniciativa para la ciudad, de la cual vamos a hablar a continuación con don Borja Verea, portavoz municipal del Partido Popular. Muy buenos días. Bo día. Bueno, pero antes de nada, hoxe tamén en Nova, pois esas tremendas imaxes que este pasado domingo nos deixaba este novo incidente na rúa Fernando III o Santo, en pleno ensanche de Santiago, unha liorta que se saldou cunha persoa detida, outra trasladada en ambulancia cun corte no peito. O presunto agresor fuxiu correndo do lugar, foi detido 15 minutos despois por axentes da Policía Local de Santiago no barrio de Sar. O certo é que os veciños non somente do ensanche de Santiago, tamén escoitamos veciños de Santa Marta, tamén escoitamos a veciños de San Lourenzo, piden maior seguridade e loita contra o narcotráfico. Hoxe, ás 9, hai un chamamento masivo á participación dunha protesta ás 9 na Praza Roxa. Señor Verea, como ve vostede esta situación? Que está pasando en Santiago? A inmensa maioría dos santiagueses, dos composteláns, queren unha cidade tranquila. Unha cidade tranquila, segura e ben coidada. Repetín xa, e creo que isto sí que é fácil de entender, non? A seguridade, como a limpeza, non é unha cuestión de ideoloxía. Non é de dereitas, de esquerdas, de Partido Popular, de Compostela Aberta, de BNG ou de Partido Socialista, non? É unha cuestión de convivencia, é unha cuestión de educación, é unha cuestión de xestión, de prevención, de coordinación, de ter o espazo público, o espazo de todos. Desde que saímos pola porta do portal, o espazo é de todos. E, polo tanto, eso non é ideoloxía cando alguén intenta, ou algúns intentan, delinquir, facer a cidade máis insegura, facer a cidade menos habitable, non? O que enfada moito a xente, eu entendo, é que negar un problema nunca o vai a resolver. E non se trata de alarmar, trátase de actuar. Eso é o que estamos pedindo nós como Partido Popular e cada vez máis cidadáns, máis veciños, pois hoxe pola noite os veciños do ensanche. Porque, vecinos do ensanche, vecinos de Santa Marta, en San Lourenzo, nos dicía tamén fai un momentiño John Brockenbrau que, o problema está que a policía non dá feito, é dicir, tanto a policía local, a policía nacional, que teñen brillantes, excepcionais profesionais, ven como as persoas que resultan detidas entran por unha porta e san as 2 horas por outra porta, están de novo delinquindo nas rúas. Entón, lamentan a proliferación de narcopisos, lamentan a proliferación de pisos onde se exerce a prostitución, especialmente no ensanche de Santiago. En fin, de que xeito tamén o Concello de Santiago podría poñer un graniño de area para incrementar a seguridade veciñal? Nós non compartimos esa análise. Esa análise é moi perigosa, porque pode trasladar á cidadanía a impresión de que non hai solución e de que, polo tanto, Santiago non está capacitada para volver a ser unha cidade tranquila, unha cidade segura, unha cidade limpa. Nós non compartimos esa análise. O Concello ten todo o que dicir. Se noutras cidades houbo importantes melloras en cuestión de seguridade, por que non en Santiago? E a causa de por que non en Santiago, ou a resposta á pregunta de por que non en Santiago, imola ter hoxe pola noite. A min acábanme de dicir, antes de entrar no estudio de Onda Cero, que acaba de confirmar BNG, Compostela Aberta, que non van a asistir. Os dous partidos, que son auténticos expertos en manifestódromos, que están en todas as manifestacións e concentracións do seu entorno ideolóxico, pois ante unha concentración que pide solucións a un problema real que é o incremento da inseguridade, pois comunican que non van a estar. Se alguén, sobre todo os que están gobernando, entenden que non hai un problema, como van a solucionar? Nós non compartimos
como dicía antes Ramón, que se lle bote a culpa á policía, que se lle bote a culpa aos funcionarios, que se diga que a policía local non pode facer máis. O que hai que poñer é medios, o que hai que poñer é prioridade política, o que hai que poñer é orzamentos. E cando os que están gobernando, insisto, están a repetir día sí e día tamén que é mentira que haxe un problema de incremento da inseguridade na nosa cidade, pois como vai ser esta xente a que mellore esa situación? Por lo tanto, moi grave o que está pasando, moi grave o que estamos vendo día sí e día tamén nas imaxes que se están grabando ao longo de toda a cidade, é moi grave tamén pois que o goberno que temos en Santiago, ao que se dedique é a negar un problema. E negando un problema nunca se vai a solucionar. O que hai que facer é actuar. Entendo que o Partido Popular vai estar esta tarde. Por suposto que estaremos, como estivemos en outras reunións, en outros foros, ali onde pois os veciños queren trasladar un problema. A iniciativa non é do partido, a iniciativa é da asociación veciñal, é dos veciños, é dos cidadáns do Ensanche que están cansos de ver como se deteriora o seu espazo público, o espazo de todos, como nos últimos 5, 10, 15 anos o deterioro foi en incremento. E, polo tanto, imos estar acompañando, imos estar escoitando e imos estar preparándonos para, se así o deciden os cidadáns e temos que gobernar a partir do ano que ven, poñer solucións dende o minuto e dende o segundo un. Bueno, pues será ás 9, un chamamento de asociacións de veciños de Santiago para pues solicitar máis armas e medidas para lutar contra a inseguridade, o incremento de narcopisos, narcotráfico e trapicheo en Santiago. Cambiando de asunto, por certo, que esta mañá comparecía vostede para, pues ofrecer pues unha nova proposta á cidadanía, non? Sí, dixemos que estas semanas antes do verán íamos dedicar cada semana a facer unha proposta pensada para os pais e nais de Santiago, para as familias compostelanas. Lembrar que falamos xa de medidas como que o Concello asuma as actividades extraescolares para liberar as AMPAs e para que todos os rapaces de Santiago teñan acceso en igualdade de condicións as actividades extraescolares, independentemente do barrio, independentemente do centro escolar. Falamos da parada familiar, Ramón, ese espazo diante das farmacias, dos centros de saúde, pois dos sitios onde unha familia, un pai, unha nai pode ter unha urxencia puntual co vehículo e poida, pois dispoñer dese espazo e non ter que estar 20, 30, 40 minutos dando voltas cos rapaces. Falamos da bolsa familiar en zona azul, horas gratuitas para as familias en toda a zona azul da nosa cidade. Propuxemos ese programa para os alumnos de terceiro da ESO que poidan no verán estudar inglés en Irlanda, financiado polo Concello, e hoxe dimos un pasiño máis. Fixemos unha nova proposta que é un servizo municipal de canguraxe. Por qué? Porque moitas familias teñen imprevistos, teñen urxencias, teñen unha cita no médico que non poden aplazar, teñen un problema no traballo, teñen un problema familiar. E que se atopan os pais e nais cando xurde este problema? Pois algo que coñecemos todos. Non teñen con quen deixar aos seus fillos ante esa urxencia e ante ese imprevisto. E, por tanto, entendemos que unha cidade moderna, unha cidade familiar, como ten que ser o futuro, a nosa cidade no futuro, ten que solucionar este problema e propoñemos este servizo de canguraxe cun total de horas limitada por familia, lóxicamente, para urxencias e para imprevistos, e ao que poderán acceder, ou que poderían acceder no caso de que gobernemos, todas as familias de Santiago, as máis vulnerables, lóxicamente, con gratuidade, e aquelas que teñan unha maior renda, aportando unha pequena cantidade, pero ningunha familia quedará fora por cuestións económicas. Pois unha das propostas, unha nova proposta que presentaba neste arranque da semana o Grupo Municipal do Partido Popular. Por certo, señor Berea, que tamén nas últimas horas en a noticia, pois esa reunión dos hoteleiros de Santiago coa empresa, a compañía aérea Ryanair, pois buscando unha solución para que se incremente de algún xeito o número de voos de Ryanair en
en Santiago, tamén facer unha vez máis extensiva esa preocupación que existe entre o mundo da hotelería e hostelería de Santiago con respecto a esa baixada de número de pernoctacións que se percibiu nestes primeiros meses do ano. Estamos prácticamente a un mes e medio do inicio das festas do Apóstolo. Estamos a 6 meses do inicio do arranque do Ano Santo Compostelano, Ano Xacobeo. Fai uns días falábamos con José Antonio Liñares, unha voz moi autorizada dentro do panorama da hotelería compostelana, que di que é unha oportunidade que non podemos pasar por alto o Ano Xacobeo, o Ano Santo Compostelán, dentro de 6 meses. En fin, como é vostede esta tempada alta, este Apóstolo que está aí a volta da esquina, e sobre todo coas luces longas xa mirando para o Xacobeo, sobre todo se pode recompoñer, se pode incrementar o número de pernoctacións en Santiago. E o último dato, según se desprende dos datos feitos públicos por os hoteleiros composteláns, Santiago é a cidade que baixou de forma considerable con respecto a outras cidades de Galicia o número de pernoctacións nestes primeiros meses do ano. En fin, como é vostede todo este conxunto? Con preocupación, cunha preocupación que comparten os hoteleiros, comparten moitos santiagueses e moitas santiaguesas que viven da industria turística, que viven do turismo, e moitos santiagueses e santiaguesas que entenden algo que é moi simple e que levan anos algúns intentando quitarnos aos santiagueses. O turismo non é un inimigo da cidade. O turismo non é un problema para a cidade. Hai que traballar, hai que xestionar, hai que coordinar, como dicíamos antes, pero non se pode poñer unha diana ao 20% da riqueza desta cidade. E para non falar só de aspectos económicos, para falar de aspectos máis persoais ou de esencia de compostelanismo, non? E que o turismo sempre estivo asociado a Santiago. Dende o primeiro día que naceu esta cidade, que apareceu esta cidade no mapa, o turismo acompañou a Santiago. O turismo acompañou aos santiagueses. O turismo acompañou aos composteláns. Por tanto, este relato cansino xa de que o turismo é malo, de que o turismo é un problema para a cidade, hai que quitalo do medio, hai que poñerse a traballar. Evidentemente non queremos un turismo masificado, pero non podemos lanzar a mensaxe de que o turismo é un inimigo, é todo o contrario. O turismo forma parte da nosa cidade e temos que traballar para melloralo, para coordinalo e para facer que sexa dun xeito inteligente, para facelo dun xeito intelixente, que esa riqueza que trae o turismo poidamos compartila entre todos os santiagueses. Cree vostede que haberá ese entendemento entre diferentes administracións e estamentos para facer, digámoslo así, non sei se un ano santo, un Xacobeo como aquel lexendario Xacobeo 93. Pero claro que nos dicía José Antonio Liñares, fíjense, o último Xacobeo foi marcado pola pandemia. Depois se estendeu un ano máis, pero non tivo a sustancia, verdad, un Xacobeo como estamos acostumados. Pode ser o mellor, ese momento no cal despegue de novo Santiago como estábamos acostumados? Pois é unha pregunta que ten que responder o goberno que está a fronte desta cidade, que é o goberno de BNG e de Compostela Aberta. Todo o resto de administracións están empurrando no mesmo camiño, teñen un mesmo obxectivo, que o turismo sexa beneficioso para todos. E únicamente temos, de xeito residual, tristemente residual, a un goberno aquí en Santiago que se dedicou dende o minuto 1 a poñer unha diana a toda a nosa riqueza turística, a toda a nosa industria turística. Por tanto, terán que ser eles os que respondan, primeiro, que pidan perdón polo mal feito, equivocáronse, poñendo inimigos ou intentando quitar aos santiagueses algo que forma parte de nós, como é esa amabilidade, esa apertura ao mundo, esa universalidade, ese ser unha capital europea. En segundo, reconducir o que fixeron mal e poñerse a traballar para que Santiago volva a estar onde se merece. Don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular. Moitísimas gracias como cada luns por analizar a actualidade de Santiago en directo aquí en Onda Cero. E moi pendentes estaremos desta concentración de veciños de Santiago na Praza Roxa hoxe a partir das 9. Veremos a ver que de sí, se toma en consideración
por parte pois, das administracións esta preocupación que teñen os veciños de Santiago por ese incremento da inseguridade que, bueno, pues, francamente manifesto a xuizo dos veciños de Santiago. Señor Berea, como sempre, moitísimas gracias. Un placer, un saúdo a todos os ointes. Moi amable. 1:28 minutos.